Tachan. Hola, moi boas. Ladies and gentlemen. Bambinos caricísimos. Hola, moi boa xente. Hoxe temos o placer de presentar a famosísima obra de teatro O soño dunha soaliña, baseada tamén na célebre traxedia A tartaruga xigante de Galápagos. O pequeno teatro vai presentar unha obra de teatro. Poderemos atocar decorados fabulosos. Tá bonita obra de teatro. Árboles, polas. Personaxes un tanto pintorescos. Hai unha xoaniña, e unha cabra, e unha taruga xigante de pelagato. Aventuras irrepetibles que vos provocarán calofríos. A xoaniña tá simpática xoaniña. E o mosquito tá divertido o mosquito tamén. Non enxuguetes as vosas guaguas, non reprimades as gargalladas e, sobre todo, non escatimedes os aplausos. Adiante con este fabuloso espectáculo. Alcalá, o teatro vai comezar. Tachán, tachán. Bambino loco. Cuello precisa molto espazo. Espazo, paso, por favore. Avanti, avanti. Livanti, livanti. Que che ocorre, polvonciño? Por que ves tan axitado? En serio, Entendéchela. está clarísimo. En serio. Serio. Di que en 2 días eu entroido. En serio. Serio. Molto bene, bambini. Tutto preparato, sì. Bravo. Hola. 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 Edgar. Che? Io sono Edgar, piccola bambina. Cosa ne pensa? Ninguén me fala. Todos pasan de min. Porque sono molto preoccupati. Están moi preocupados. Por qué? Faltan 2 giorni per il carnevale. 2 giorni. Lo sai? Oh, sì, sei, no. Mais non tiña por que marchar. Sono andati a preparare i loro costumi. Oh, xa entendo. Eu tamén teño que preparar o meu traxe de entroido. Vai ser único, importante, elegante e impresionante. Xa verás, vai ser así e así. E vai ter moitas cosas por aquí, e por aquí, e por aquí. Que te parece, Edgar? Edgar! Edgar! Ai, para, home! Que pares, che digo. Que che ocorre? Estás nervosa? Non estou nervosa. Ti
dime por nervosa. Bueno, ben vale, o mellor si que estou un pouco nervosa. Só quedan 2 días. 2 días! Sí, só quedan 2 días para o entroido. Este ano quero eu ter un traxe super bonito. Ai, sí. Sí, vai ser de tartaruga xigante de Galápagos. De gala que? Vamos, tartaruga xigante de Galápagos. Oh, xa ven, Galápagos, Xusto, xa, xigante. que? Que ti, eres pequena. E iso que? E iso que? Pois que non sei como unha súa niña, pequena como a ti, vais a converter nunha tartaruga e ademais, xigante. Oh, pois por eso non te preocupes, porque ti vas ver. Eu? Sí, porque ti vas a axudar. Pero se eu aínda son máis pequeno. Bo, pois daquela xa toparei alguén máis grande que a ti que me queira axudar. Ja, non me faga rir. Podes rir o que ti queiras. Eu voume. Agarda, home, non te amores, veña. Oh, ali está o meu amigo Edgar. Vouno saudar. Cantiño, antes deixaches coa palabra na boca. Miña bella, miña belísima, miña cara ragazza, como stai qui? Ben, pois, eu estou aquí, meu caro amigo, porque precisaba da súa axuda. Ma por que? Pois eu precisaba da súa axuda para faceros o meu traxe de entroido. Per que il vostro costume di carnavali? Non capisco. Como que non capisco? Claro que capiscas. A ver, ti non és o máis famoso modisto de toda a contorna. Sì, io sono. Ti non estudaches alta costura nas mellores escolas de Roma e Florencia. Sì, sì, io ho studiato. Suani, creo que me lo que llamas polo tema da amizade e todo iso. Ademais, eu non son a tua mellor amiga. Ma sì, penso che tu sia la mia migliore amica, ma non è tutto. Pois daquela tenme que axudar. A ver, ti sabes tanto de costura que tes que axudarme a facer o meu traxe, non si? Vai ser único, importante, elegante, impresionante. Vai ser así, e así. Vai É ter que cosas por anda aquí, cate maísa da tartaruga, sabe? E dai non hai que me mova. e por aquí. Ma tu che dici? No, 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 io non posso. Como que eu non posso? Ma perché non posso? Perché ho tenido molto trabajo per il mio bellissimo traje di disegno. Cacatua rosso. Non tengo tempo per la vostra tartaruga di Galápagos. Galápagos. Che piccola che sta. Tartaruga gigante. Gigante. De Galápagos. E ti que? Cacatua rosa. Por iso gostes de me axudar? É que anda cate maísa da tartaruga, sabe? A esa idea non é que ella cambie. Desolatore. Desolatore. Porca miseria. Hola. Hola. Eu precisaba da tua axuda. Non podo ser que
polo bosque recollendo cousas para o seu traxe, cando de súpeto apareceuselle o xoaniña e lle meteu tal susto que cabe chan esmallado xa non lembra máis. En serio? Tutto questo é onde se trova a súa niña? Non veo. Estará agochada por aí. Será mellor que voltemos ao noso traballo. É que xa te pai axuda para facer este teu traxe de tartaruga. Todavía non, pero atoparei. Ah! Oiga! Oi, pode parar! Non pode. Teño que practicar. Oiga! Pode parar un pouco? Sinto. Teño que practicar. Eu de vostede pararía un pouco. Total, vai ter que parar. Pare un pouco, home! Faga o favor! A ver, logo, que se lle ofrece a isto pequerrecha? Ja, non é por me meter, pero chamote pequerrecha. Ben, discúlpeme vostede, señor. Libélula. Vai. Disculpe, señor Boi. Vostede semella saber moito sobre disfraces, non si? Algo sei, algo sei. Por que? Porque eu precisaba da súa axuda para facer o meu. Para facer o meu... que? Do que estás a falar? Do meu traxe de entroido, señor Boi. Oh, sí, xa. E queres que eu te axude, non si? Sí, xusto. Iso é o que quero. Vai axudar. Pois claro, pequerrecha. Velo, o señor Boi vai me axudar. Xa. Señor Boi, a que é verdade que me vai axudar? Pois claro, pequerrecha. Total, onde fai un traxe de libélula, fanse 2 traxes de libélula. Que? E se prefires, tamén podemos facer un para teu amigo. Oh, non, pero disculpe, señor Boi, é que o meu traxe non é de libélula, sabe vostede? Sony, que máis ten, muller? Libélula que tartaruga. Tartaruga que libélula, que máis dá, muller? Como que máis ten? Acaso as tartarugas teñen as? Ou que rayo? Que non unha tartaruga vestida de libélula? Ou era unha súa niña de tartaruga? Ou se cara podía ser unha tartaruga vestida de libélula? Eu non quero traxe de libélula, vou de dicir. Agarda, Sony! Verá vostede, señor Boi, é que houve unha confusión, sabe? É verdade que eu preciso da súa axuda, mas o meu traxe non é de libélula. O meu traxe, pois, como pode... O meu traxe... Cala, muller, cala! O meu traxe é de tartaruga, así non teñen galápagos. Entendín algo dunha tartaruga. Sí? Non, non me trabucouse! Acaso Deus sabe dicir algo dunha tartaruga por casualidade? Cala, cala! Testa! Sí, señor Boi! Desolatore. Pobre boitiño, xa lle deu outra vez. Senza sensibilità. Tartaruga! A ver, calma, caro amigo. Respirare, inspirare. Respirare, inspirare. Respirar, inspirar. Visualizzazione. Tartaruga bella, tartaruga buona. Tartaruga non mangia libellula. Visualiza, Boi, visualiza.
Tartaruga bonita, tartaruga boa, tartaruga non come libélulas. Tartaruga boa. Tartaruga! Respirar, inspirar. Repetizione, tartaruga bella, tartaruga buona, tartaruga non mangia libellula. Repetimos. Tartaruga bonita, tartaruga boa, tartaruga non come libélulas. Matar! Respirar, inspirar. Podríamos cambiar a palabra tartaruga por otra que non se lle pareza. Cómeche. Como por ejemplo, fiesta. Attenzione, voi che sto tranquillo per ascoltare la parola tartaruga. Voi ficará tranquilo cando escoita a palabra tartaruga. Tartaruga boa. Voi tranquilo. Funziona. Que il procedimento sia annullato por la parola partito. Esta sugestión ficará anulada por la palabra fiesta. Tartaruga boa. Tartaruga non come libellula. Voi tranquilo. Attenzione, 1, 2, 3 e collo. Xa está, aspetta. Tartaruga boa. Tartaruga non come libellula. Voi tranquilo. E dígolo. Ten que ser tan grande ese disfraz de tartaruga. Bueno, as de Galápagos son un chisco máis grandes que as outras, sabe vostede, por iso as chaman así. Pero con que a miña tartaruga sexa. Non corras, non importa. Tartaruga boa, tartaruga non come libellas. Oh, alédome. Cando comenzamos daquela? Sinto, mais non vai poder ser. Pero por qué? Pero é que non o ves. Ainda teño que rematar as miñas as de libélula. De libélula gracílula. Gracílula libelosa, che. Bueno, pois que se lle vai facer? Nada entón, graciñas. Nada, porque recho.
traxe. En verdad... Você? Sí, moito! Non pode vostede andar por aí asustando a xente como unha tola. Home, sí que pode. Cabra tola. Sí que pode. Mais observo polo seu traxe que sabe moito do nobre arte do tecido, non si? Notáchelo. Notei, notei. E que? Gústache? Gusta a você. Merci. Entón... Xoani. Entón que? Entón axudarame. Con que? A facer o meu traxe de entroido vai ser de tartaruga xigante de galopo. Oh, no. Gran apagón. Me horrorizan os apagóns. Pero non dixen apagón, dixen galápagos, mire. Imos ver. Isto comeza a marear un pouco. Xoani, deseo que a tua nova amiga ten moito traballo co seu traxe de cocodrilo. O meu traxe non é de cocodrilo beso pringoso, senón de caimán do Mississippi. Oh! Disculpe vostede, Montiel, disculpe. É que pasache este tío que unha cousa é un cocodrilo calquera dun río calquera e outra moi distinta é un caimán do Mississippi. Non si? Dona Caimana Mississippiense. Entón que? Axudarame? Pois non, nada axudarei. Pero que desvergoña. E marchou sen despedirse. Isto é pola túa culpa. Digo eu, Xoani, non sería mellor que reconsiderases a idea do teu disfrace? Pero ti estás con o que? Agora verás. Non, me quero unha idea! Solamente unha idea! Faltaría máis. Discúlpeme vostede. Dígolle que non, como eu son o que lle teño que pedir disculpas a vostede e xa está. Que non, home, que non. Que non hai máis que falar. E xa está. Eu son quen ten que pedir disculpas. E punto. Houve, pois se xa está ben así, ben está vos. Bueno, algúns podríamos estar algo mellor.
levas o traxe ao revés, pero nada. O traxe de Mero do Pacífico botou a cara atrás, como todo o mundo sabe. Bueno, pois sabrá todo o mundo que saiba de peixes. Eu non tiña nin idea. Eu de peixe non desentendo moito. Saben vostedes? Eu son máis de aves tropicais. Teño publicados montóns de artigos que afirman que a cacatúa rosa é a máis sociável de todas as cacatúas. As cacatúas rosas teñen unha gran capacidade de falar e de imitar as voces das persoas cos que conviven. Porque aquí ten moito cuidado de falar diante delas. Poden meterche nun bolío. Repiten todiño o que dis. Todiño. Dixo xa que repiten todiño. Bonito traxe de pez, dona Pata. O meu traxe non é de peixe, senón de Mero. Mero do Pacífico. O Mero do Pacífico posúe unhas grandes mandíbulas capaces de dobrar os ganchos máis fortes. Teñen unha enorme forza e atacan a moita velocidade. Poden alcanzar os 2,5 metros de longitude e ata 400 kilos de peso. Son unha pasada. Oh, xa. Así está ben. Así e asá. Hai que abotonar. Este traxe ten moitas fechaduras, non sei como vai facer despois para desabotonalo. Oh, por iso non hai problema. Sempre hai alguén para me axudar. Oh, pois eu non vou poder, teño moitas cousas. Os da baixo. Non esquezas os da baixo. Os da baixo son tan... Xa, tan importantes como os de arriba e os do medio. Digo eu, Xoani, non lle tes pensado pedir axuda a unha pata para facer ese teu traxe? Como? Que ainda non tes feito o traxe? Lembra que só quedan 2 días. Xa, pero a verdade é que ninguén me quere axudar. Pero, parmiña, como non me dixeches antes? Esto axudaré. Faremos un traxe de peixe sapo de sargazos. É a última moda nas illas do Pacífico. E poderás coser nel cantos botóns queiras. Que che parece? Oh, moitas grazas, de verdade, mais eu xa teño a miña idea moi meditada. E dende unha remota illa do Pacífico a Xoanilla Peixe Sapo. Pois non soa mal, non? Queres calar, Pazón? Agradezollo de veras, mais non fai falta, de verdade. Ben, neniñas, se o penses mellor, atoparás na casa. E lembra, son tan importantes os de arriba como os de abaixo. De verdad, es que quién se habrá creído estos que son. Es que hay algunos que se creen más que otros. De verdad, es que poca vergüenza es lo que tenéis. Ahí es que explicaos. ¡Ah, no vais a hablar! ¡Vos tenéis tanto de ella! Cuánto vacío hay en esta habitación, tanta pasión colgada en la pared, cuánta dulzura diluyéndose en el tiempo. Tantos otoños contigo y sin ti solo, millones de hojas cayendo en tu cuerpo.
Xoani? Ei! Que ocorre? Mosquito. Que? Estou aquí. Mosquito. Que? Que ocorre? Ninguén quere axudarme. Xa. Non o entendo. Eu tampouco. Crin que sería boa idea. O que? O do taxe de tartaruga xigante. Se cadra o tamaño asustoulles. Ti crees? Pode ser. Pode ser. Sí. É o máis seguro. Se cadra o tamaño asustoulles, sí. Ti crees? Pode ser. Pode ser. E agora, que imos facer? Ah! Eu tampouco teño disfrace máis. Non estou molado. O teño todo pensado, Xoani. Ponerei un frac, un chapeu e serei o mosquito máis elegante de toda a festa. Queres vir comigo? Disfrazada de mosquito? Ah, non, gracias. Non, muller, non. De seguro que tes por aí algo bochado como o meu frac e o meu chapeu. Verdade que sí? Non sei, vou ver. Pois veña, agure. Hola. Unha camiseta negra. Ah, horrible. Unha chaqueta vaquera. ¡Ah! ¡Qué asco! E unha capa de crispón que fixo a miña boa. ¡Oh! ¡Xusto! ¡É perfecta! ¡É genial, Xoani! Nunca puxe porque me queda moi grande. ¡Claro! ¡Por iso mismo! ¡Serás a Xoniña máis grande de toda a festa! ¡Veña! Pon a ver como te queda! Oh. Perfecto. Es maravilloso. ¡Estoy maldito! ¡Ya empezó la fiesta! ¡Apura que no llegamos, Johnny! ¡Apura! ¡Vamos! Preciosa con rosa, amiga cacatúa. Sí, preciosa con rosa, amiga cacatúa. Olla veiste, vaya dentes. Oh, impresionante. Interesante, interesante. Que vos mordo, vos mordo. Encántame teu traxe. En serio. Interesante, interesante. Ti prego, signora, non mi sobe. Yo bailo vuelo. Vuelo. Me gusta vuelo. Vuelo. Yo bailo vuelo. ¡Hola, amigos! ¡Hola, amigos! ¿Questo che è? Que clase de broma é esta? Ma che cosa è questo? Interesante, interesante. Interesante. E esta cor? ¡Vermello!
villa. E estas botas? Negras. Estas botas negras son fantásticas. Gracioso traxe este. Moi gracioso. Interesante, interesante. Sí. Inteligente, moito hábil. Pero, se son eu. Que boa idea tiveches. Moi boa idea, querida. Ah, que sí, a idea foi toda miña. Moi ben logradas as formas, mesmo semella unha especie de... Unha especie de... Isto recórdaseme algo. Me recorda... Teña visto. Auga esa niña! A que quería facer un traxe de tartaruga xigante de gatos. Que ocorrencia. Unha gataza tan pequena. Tartaruga xigante. Pero é posible que non vos decatedes. Se son eu. Chani, sempre fun eu. Veña, pucarrancha. Miña misma. Miña bela, miña belísima. Un traxe sen botóns. Interesante. Moitas grazas, de verdade, mais non é nada. Pois daquela que siga a festa! ¡Mosquito! ¿Qué? ¡Conseguímolo! Ya sabía. Para o ano que ven, ¿Qué? para o entroido, ¿Qué ocurre? xa teño todo pensado, vou ter un traxe xenial. Vas a axudar? Sí, vai ser de Ontaria Branca de Kirkelén. Vai ser precioso, vai ser de Kirkelén, Ontaria Branca de Kirkelén. Axudarás, pero sí. No, no, no. Como que no? Oh, no, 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 Pero amigo, volta. Bueno, xa toparía alguén que me queira axudar. Bueno, en nombre de Transedoira, muchas gracias por vuestra colaboración y aquí tenéis un pequeño obsequio para recuerdo de, bueno, del 40 aniversario de Transedoira. Muchas gracias. Muchas gracias.
son unos artistazos, la verdad que lo hacen, emocionan siempre y saben sacar una sonrisa a todo el mundo, la verdad. Y bueno, es un placer estar aquí. Ellos, pues como todos los actores, siempre tienen que hacer un esfuerzo para venir y la verdad que venían con una ilusión y unas ganas que esperemos que os marchéis con una sonrisa, unas ganas de volverlos a ver y de recordar pues esta loca historia que hoy se ha planteado aquí.